Cando mataron a Reboiras, decían del que era un terrorista. Tamén hoxe o PP está moi preocupado polo que eles acuman de terrorismo presentando moción nos concellos. Non é contra as persoas que son expulsadas da súa casa ou que perden o seu emprego ou que son obrigadas a emigrar. Parece que onte como hoxe o poder, como decía Alfonso Sastre, chama terrorismo a guerra dos pobres contra os ricos e chama guerra, como podemos ver en Siria, en Libia ou noutros países, chaman guerra, terrorismo que exercen os ricos contra os pobres. Como vedes, un mundo ao revés. Nos pensamos que podemos aprender moitas cousas de Moncho Reboiras. Vamos centrar só en tres, máis alá do seu evidente compromiso ético dunha persoa que está disposta a dar ata a súa propia vida polas súas ideas e polos seus compañeiros. En primeiro lugar, a súa paixón por organizar. Se nos fixamos no seu percorrido vital, vemos que traballou en todos os campos, quiso concentrar case nunha persoa e nuns poucos anos todos os campos de actuación do nacionalismo. Desde a organización política, hasta a sindical, a cultural, a estudantil, e mesmo colleu as armas cando foi preciso. Hoxe en día existe a tendencia en algúns ámbitos e non só do poder a desvalorizar as organizacións, a pensar que son un estorbo para a suposta democracia espontánea, a decir que molestan. Sen embargo, que sería do povo galego, que posibilidades teríamos de liberarnos sen as nosas organizacións? Temos que pensar que se o noso propósito é lograr unha transformación radical e total deste sistema social a partir dunha acción consciente premeditada, isto é imposible sen organización. É ben certo que son inútiles as organizacións sen ideas, pero tampouco funcionan as ideas que non teñen organización, ¿no? E como sabemos no movemento, porque algún compañeiro o recorda moito nas comunicacións internas, as ideas sen organización, despois dun primeiro momento, van perdendo eficacia. Precisamos organizarnos, afortalarnos as estruturas políticas, sindicais, culturais, estudantís, internacionalistas, feministas e, en xeral, todo tipo de loitas que están incorporadas e que xa son parte do noso propio corpo. Renunciar a elas sería como renunciar a perder un brazo ou perder unha perna. Outro punto importante, e creo que, ademais, habitualmente menos valorado, é que Reboiras tiña moi claro que non hai práctica revolucionaria sen teoría revolucionaria. Ele era un home de acción, pero non só iso, sino que era un lector voraz que estaba preocupadísimo por informarse e formarse continuamente. Ele tiña claro que os militantes dun partido comunista teñan que aspirar sempre a ser dirixentes. Non dirixentes no sentido burgués de dominados e dominadores, sino dirixentes no sentido gramsciano. Todos temos que aspirar a ser intelectuais orgánicos da clase obreira capaces de loitar pola hexemonía. Ainda que habitualmente este papel está esquecido, tivo un papel importante na definición ideolóxica da época, foi autor de documentos importantes, se non me trabuco, que o xeo me corrixa, como por exemplo documentos sobre Galicia, un mes de represión, e te, por suposto tamén na definición ideolóxica do nacionalismo. Outra terceira lección é que a marxe das fórmulas organizativas concretas, da táctica escollida, temos que ter unha firmeza nos principios esenciais. Moncho Reboiras tivo algúns principios que a partir do 72, especialmente, van collendo forza dentro do nacionalismo galego, como son a defensa da autoorganización, a defensa de que temos que contar con organizacións populares e galegas. Sabedes que tamén tivo un papel destacado en impedir unha primeira intento de satelización do nacionalismo galego por parte da esquerda española. E, en segundo lugar, a intransixencia en defensa da idea de que liberación nacional e loita social son dúas caras da mesma moeda, como decíamos antes. Que a forma que adopta a loita de clases do noso país é a forma da liberación nacional. Este impulso de Moncho Reboiras, afortunadamente, proseguiu. Así, de feito, ten un poema curiosamente chamado Berra Non, moi significativo. Sempre nos acusaron os nacionalistas de ser os do non, e efectivamente, rebelámonos contra todos os consensos impostos. En primeiro lugar, contra o consenso prefabricado da transición modélica e exemplar, que nos deu esta desenerada monarquía borbónica. En segundo lugar, contra o consenso de autonomía como unha forma de progreso para o autogoverno. O nacionalismo galego diagnosticouna como un auténtico opio para a nación sen Estado. E en terceiro lugar, hoxe en día e tamén nas décadas anteriores, rebelámonos contra ese europeísmo que nos ia traer o progreso e que non era máis que un proxecto das burguesías europeas. Creo que hoxe tamén temos tres consensos importantes que romper recollendo este espírito. O primeiro é do que a crise é unha manifestación de algún exceso nos mercados financieros ou da mala xestión de algúns políticos públicos. Nós sabemos como marxistas que a crise e a crise da guerra son consustanciais
plenamente consustanciais o capitalismo. Van dentro do capitalismo, igual que o neboiro máis oscuro, leva dentro a treboada. Sabemos que, como decía Marx, todas as contradiccións da producción burguesa estouran cando se produce unha crise generalizada do mercado. E sabemos tamén que as crises son momentos nos que se reestructura pola forza o sistema para que se volva a reiniciar o proceso de acumulación. Observémolo na imposición dunha reestructuración brutal do mercado de traballo, unha ofensiva que reproduce todos os riscos máis perxudiciais do modelo anterior e introduce outros novos que aínda estamos só comenzando a albiscar e contra os que temos que estar presentes. Pero creo que nos equivocaríamos se reducísemos a crise a unha cuestión só laboral e de dereitos sociais. É moito máis profunda. Hai máis de 20 anos, no 92, no cumio de Río de Xaneiro, o comandante xefe Fidel Castro advertía: hai unha especie en perigo de extinción, a especie humana. Vemos como estamos 20 anos despois e cal foi a habitual clarividencia de Fidel neste caso. Hoxendía, vemos como normal que todos os días en Xapón se ver, por exemplo, 300 toneladas de auga radioactiva contaminada o océano. Eso cada día, onte, hoxe, mañá. Vemos como normal, lemos nos xornais, que se abran novas rutas de circulación polo océano Ártico porque o capitalismo foi quen de derretir os seos polares. Con razón, dicía Marx no Manifesto Comunista, Marx e Engels, que a burguesía non pode vivir sin revolucionar incesantemente os instrumentos de producción. Tanto revolucionan que foron capaces hasta derreter os seus. Con razón, cando Hannah Arendt leu o Manifesto Comunista, advertía de que a clase máis revolucionaria era a burguesía. Eso sí, revolucionaria cun poder destructivo sen parangón, que nos leva a barbarie. Con razón, advertía, por exemplo, Walter Benjamin que o socialismo non era só, segundo a metáfora marxiana, a locomotora das revolucións, sino quizáis o freo de emerxencia que evitaría que a humanidade se despeñase polo abismo o que nos dirixe. En terceiro lugar, temos o noso Estado. Vemos entreliñados os xornais todos os días episodios de corrupción sistémica a todos os niveis. Pensamos que, sin embargo, que isto non é enfermedade, senón o síntoma dun Estado profundamente degenerado desde unha reforma fraudulenta imposta polos poderes fácticos, polo exército, que tiña como objetivo manter as estructuras socioeconómicas, garantir o status quo social interno e o equilibrio estratégico externo, imposto, ademais, polas potencias imperialistas para integrar a España no capitalismo internacional. Vemos cal é a profundidade desta corrupción e desta podredume, que vai desde a Casa Real, pero non desde Iñaki Urdangarín, sino directamente do xefe de Estado hasta o último cacique de Ourense ou de Ribadumia, que vai do presidente do goberno español, que cobrou subornos millonarios durante 20 anos, mentre exixía máis e máis sacrificios aos traballadores, ata o presidente da comunidade autónoma de veciños esta que temos, que vía normal pasearse de vacacións con narcotraficantes polas rías galegas ou por Andorra. Este é o panorama que nos enfrentamos. Que alternativa temos? Desde logo, no momento galego-socialismo, tínhamos moi claro sempre que non valían atallos. O nacionalismo galego pode estar enfrentado coa patronal, co Estado español, coa dereita española, coa esquerda española, coa Igrexa Católica, co FMI, co Banco Mundial, pero contra que non pode estar enfrentado, contra que non pode entrar en contradicción, é coa súa propia liña histórica, co seu pasado, e non pode ser Estado auto-identificado cos valores que pretende. Polo tanto, non podemos aspirar a progresar aceptando os contidos, as formas, as mensaxes e a política que nos queren introducir aqueles que teñen como misión asimilarnos e negarnos. Porque nós nunca aspiraremos a ter un mapa de 4 empobrecidas provincias españolas. Nós queremos un mapa dunha república libre de Fisterra Manzanar. E se somos diferentes, temos tamén que actuar de forma diferente en todo momento. Na nosa man está, por último, todos aqueles que portamos realmente un país libre e un mundo novo nos nosos corazóns, temos que acostumarnos a defender no día a día, como intentamos facer, a loita pola liberación nacional e a loita pola liberación social. Para intentar ser, como decía Roque Dalton, camaradas de verdade. E non medio camaradas e medio señores, que decía que lle parecía unha cosa horrible. Para preguntarnos sempre, como facía Bertolt Brecht, de onde ven a propiedade. Que intereses hai detrás de cada opinión. Para preguntarnos por que non poden ser dunha vez as vencidas de onte, de hoxe e de todos os tempos, porque non podemos ser as vencedoras de mañá e ter realmente un futuro, unha patria libre e socialista.
Moitas grazas, rematamos con isto o acto.